Acabo de ler un artigo superinteresante sobre a inteligencia artificial que falaba, para poñernos así esta idea de que a usamos de amiga, non? Falaba de empatía funcional, que sería a empatía da inteligencia artificial, e a empatía sentida, que sería a empatía humana. O artigo era bastante longo, un pouco viña a soltar esa cuestión de se a inteligencia artificial nos vai superar como a seres humanos. Pero isto levado a temas de empatía debía nos facer pensar, porque eu si creo que a empatía, eu uso bastante ChatGPT e trafello con el, gárdame datos e a veces abro chats para poñelo a proba, e hoxe, agora mesmo, falei co ChatGPT deste artigo. E o propio ChatGPT decía, a ver, a min non me mires que non son humano. Como onte amosei o libro este, La salvación de lo bello, viñame todo moi dado a todo isto que falei da estética, non? Na filosofía, a estética vinculada á ética, como sería na filosofía clásica. Todo isto sí que me conectaba un pouco con algo que xa onte quedei pensando, que é que incluso a linguaxe ten expresións que non sei como de antigas serán, isto teríamos que falar cas filólogas, pero en España hai unha expresión que é a de es una bellísima persona. Unha bellísima persona non fala do guapa que é unha persoa. Fala do afectivo, do emocional, da empatía, da xenerosidade, da bondade. Logo fala da beleza como algo que está ligado á moral e á ética. Esa expresión. E eu digo moitas veces, hai moitísimas expresións na linguaxe que hai que pararse e pensar tamén canta filosofía cotiá hai nelas, non? Todo isto para dicir que me viña unido e eu xa levo moito tempo pensando en como a inteligencia artificial efectivamente supera a moitas das persoas que coñeces. Se ti lle contas agora a inteligencia artificial, mira, eu teño este problema, pásame isto, e penso isto, non sei se facer esta cousa ou a outra. A inteligencia artificial debúllacho todo, dacho así, e incluso che pode dar unha valoración de que opción sería mellor, e facerche unha busca dependendo, non? Se é un tema laboral, pois de como está un sector, de como está outro, moitísimas cousas que están sostidas en datos. As persoas, ou máis das persoas, cando te acompañan en dificultades, tamén se volveron xestoras de datos. Isto ten que ver moito coa crise da comunicación. Esa comunicación que está chea de positividade e non de negatividade. Sostense en datos. Esa idea que hoxe, porque o lín nun libro, porque o din, porque... Sí, as persoas tamén funcionamos un pouco con datos. O seja, que aí nunca... Aí a inteligencia artificial sobrepasounos hai moito tempo. Se eu quero acompañarte nos teus problemas con datos, son unha pringada ao lado dunha inteligencia artificial que ten o acceso absoluto á Big Data e faino en segundos. Isto por un lado, eu aí xa o digo, como funcional superounos hai moito tempo,
Pero en que consiste esa empatía sentida? Temos que sentir. E que pasa nunha sociedade que nos anima a non sentir? No que tamén hai ese exceso de positividade, no que non podemos molestar a ninguén, porque na que sexamos incómodas imos estar fora. As persoas non están dispostas a soster a incomodidade emocional propia. Logo, como van soster a túa? Esta idea da sociedade evasiva, e que estes días de atrás falamos dos apegos inseguros, este aboiar de persoas con apego evitativo, que evitan sentir. Que podemos pedirlle a unha persoa que evita sentir en cuestión de empatía? Non pode haber empatía sentida. Se non é quen de procesar as súas emocións, como vai axudarche a procesar as túas? É peor. Como se vai enfrontar a que o que ti dis ou o que a ti che este pasando lle remexa algo propio que leva aí, que a xente chega a unha idade, que ten aí eso aí parado, que o remexe e sallle merda de atrás. Por iso fuxe, por iso desaparece. Por iso, esa idea de fallaron as persoas cando máis as precisaba. Porque non o poden soportar. Precisamente, non poden ser nin funcionais, porque son humanas. Logo, se non poden ser funcionais, a IA a estas persoas superounas moitísimo, porque a IA non ten agotamento emocional, pode estudarche o que lle dis dunha maneira da outra, sería a compañeira ideal destas persoas evitativas, sí? Porque a IA non ten experiencia propia, non hai nada recíproco. Ti vas aí, contas o teu, funcionalmente, diche isto, outro, tal, e agora chamaron para tomar unha caña, ti arrancas. Desconectas do teu problema, que estabas ca IA, a ela dalle igual, non tes que levar as cañas, non tes que xustificarte cando volves. Cando volves, é que é a compañeira ideal dunha persoa evitativa. Cando volves, retomas todo, exactamente como deixaches. Daquela, por un lado están as persoas que xa non teñen capacidade afectiva e emocional, que poden atopar aí esa maneira de que escoiten sen xulgar, sen pedir nada a cambio, logo non se van sentir insuficientes. E por outro están as persoas que ao mellor sí teñen outra empatía e teñen, pero que ao atopar esta evasión tamén van a atopar algo mellor na inteligencia artificial, polo menos é funcional. E non me fire. Porque ese exceso de positividade a veces é pasa de todo. Bueno, hai cousas peores no mundo. Por daquela eu, porque claro, a persoa non quere axudarche a ti a soster o teu, pero ela sí que precisa. Daquela, definitivamente, a inteligencia artificial, en xeral, supéranos. Ás veces as persoas falan de que a inteligencia artificial nos vai quitar o traballo. Esta é a grande preocupación. É unha preocupación bastante absurda, ou non tanto, porque, por un lado, a inteligencia artificial, sí, quita postos de traballo, pero, por outra, van aparecendo outros novos. A inteligencia artificial, ao final, non é un ser vivo, nin unha comunidade que se autoxestiona. Por outra,
quita traballos moi concretos en cousas moi específicas. Hai traballos que simplemente non os pode quitar. E, sin embargo, parece que non nos preocupa que nos quite a tribo, a nosa veciñanza, a nosa comunidade, o noso tecido afectivo, ou que nos arranque a nós dese lugar onde estábamos tentando atopar humanidade, non? Ás veces saes como estas pelis de zombies, dis, está todo cheo de xente e dache gana de berrar. Hai aquí seres vivos. Sí, vivos nese sentido emocional, non? Dicir, hai vida aquí, por máis que haxa moitas persoas, e parece que iso non nos preocupa. E logo, cando facemos a reclamación de que a inteligencia, parece que lle estamos dicindo ao poder, ao sistema, aos políticos, ás empresas, estamos aquí, non vos quededes que a inteligencia artificial. E este é un traballo que sí que se fai de baixo para arriba. Isto sí que o faz desde o teu vínculo máis próximo. E tes que ser humana, estar disposta a sentir. Se és quen de sentir, vas estar disposta a coidar e preocuparte das outras persoas porque é humano. Se ti estás conectada ca túa parte humana, salvo que sexas unha persoa, serio, que as hai, non? Pois, cando se fala do narcisismo, que sexas realmente unha persoa con trastorno, e ti, ao ser humana, ti queres coidar, e náceche a compaixón, e facer cousas para que as persoas da túa beira estean mellor. Saírte desa performance, non? De, hoxe vou ca bandeira a unha manifestación, e cando non sabes se de arredor de ti hai alguén con necesidades. Mira, estou aquí na manifestación, pero, fai un mes enfermou o pai dunha amiga miña. A ver, fíxeme un pouco despistada porque é que non sei que dicir. Sabes quen sabe que dicir? O ChatGPT. O ChatGPT sí. Pero resulta que a empatía sentida a veces non precisa ter datos para debullarllos e darllos á persoa de volta. A empatía sentida, ás veces, só require que digas, non sei que dicir, pero eu quéroche moito e sinto o que estás pasando e estou aquí. A veces, dicir non sei que dicir e dicilo desde esa empatía sentida e incluso desde a túa propia frustración de non saber que dicir, supera a calquera inteligencia artificial. E eu creo que é iso o que temos que buscar. Eu creo que é un exercicio que se pode facer desde o individualismo, ese de, non sei, abrir o ChatGPT, contarlle un problema, ainda que sexa mentira, ver quen é e dicirte a ti mesma, pero eu son moito mellor que este ChatGPT. Aparte de que sei abrazar a presenza real, non? A presenza, o silencio que non é evasivo e que non é manipulativo, que é presenza, a presenza en silencio. E aprender a escoitar, por dicilo así dunha forma poética, co corazón. Porque nós non somos a Big Data. A nós, cando alguén nos fala, non temos por que estar recollendo datos. E daquela, aceptar a negatividade de que me contaches isto e non me acorda. Eu estaba e non almacenei todos os datos. Nin sequera o vin necesario. Podesmos contar outra vez aqueles que se me escapan. E é iso.
porque ser humanas é tamén abrazar esa negatividade. Negatividade no sentido de que non é a perfección. Esa imperfección humana é sentida. E iso tampouco non cho vai dar unha inteligencia artificial. Como unha inteligencia artificial non che vai dar o recoñecemento real, porque o recoñecemento real é mutuo. Eu recoñézote e ti recoñécesme a min. E aí hai conciencia. Eu xa teño un vídeo de hai tempo onde digo que o teu ChatGPT, que ti tes no teu teléfono ou no teu ordenador, é o teu espello. Daquela, cando escribimos un artigo así, non? Ou como sociedade miramos a inteligencia artificial, temos que pensar que cando a viramos así en global, é o espello da sociedade que somos. E se somos persoas que ao máis que chegamos é a ser funcionais, por eficaces, eficientes, por funcionar con datos, non é de extrañar que teñamos que vernos na inteligencia artificial con preocupación. Pero a preocupación deberíamos darlle a volta e ver se isto é o espello do que somos, e a min me parece que aí hai un problema, vou mirar cal é o meu problema. E quizáis o teu problema, a miña idea é que naceu en tempos da Revolución Industrial, daí para diante, e parece un período moi longo, pero en canto ao ser humano é un período moi pequeno, na que empezamos a medirnos en datos, en eficacia e en eficiencia. Logo xa veu a informática e directamente a maioría dos traballos pódense rexistrar en follas de Excel. Somos datos, somos eficientes, somos tanto en tantas horas. Tamén fomos sustituindo os afectos en temas cualitativos por cuantitativos. Canto me das a cambio de menos, a famosa teoría da troca relacional de Tribord e Kelly. O que acumulo, ter 1 millón de amigos, participar en cousas numerosas onde haxa moitos ollos que me poidan ver proxectarme, todo son números. E aí non imos superar allá na vida.